Cojarán xa, xa, bueno, xa limpo e tal, imagino que facían xa pas fariñas e... Sí, despois me moía, sí. E vas moendo para facer para a fariña, pois peneirabas na casa cunhas peneiras, as mulleres, eso era o traballo das mulleres. E veces sacaban yo un mar gordo que chamaban os farelos. Ajá. E eso, pois, botábase ya o ganado, non moito, non como agora, que é encierro. Pero ibas, isto é para todo o ano, hai que ir repartindo. Estabas as vacas, ou sobre todo as paridas, que ademais, os porcos, as tiñas para cebar, e eso, que facendo eso. E a fariña, a vida era a que se amasaba despois para facer o pan. Porque despois cocíase nos fornos, cada pueblo tiña un forno. Común que era o forno do pueblo. Ajá. Eso... Aquí había só un forno. É? Había só un. Só un, sí. Oi, había pueblos grandes, por exemplo, Fiás tiña dous. Normalmente un. Ali ele daba a ronda, o sea que cada... Cocías a mellor cada 15 días ou 20, que non é, porque aquel pan duraba... Para o primeiro que lle tocara andaba a ronda, porque para cantarlo a primeira vez levaba máis leña que despois. Entonces tocaba lle cada veciño a ronda por turno. Xuxa que había un veciño que lle tocaba a ele, e outro estaba ali, para outra vez era ele. E así sucesivamente. Uh-huh. Iban repartindo o traballo, repartindo, e iban tocando a cada veciño. A cada veciño, eso. E que era os lus, imagino. O primeiro día da semana tocaba quecer o forno. Non tiña días. Era cando lle tocaba. E, bueno, pois hai que cocer, agora, bueno, claro. Uh-huh. Eso non. Que a veces, ao mellor, nomear para dos anos, pois iba máis en para os pueblos que están casi xuntos, ao mellor nomear, cocer o secretario, e padros ao mellor daban dos días, e faía falta un pan, e ibas pedir un pan prestado un veciño a outro, daban, e así. Había unha vida de... Era todo familiar, non? Sí, sí. Había unha convivencia máis... Sí. Bueno, todos máis xuntos, unhos por outros. Máis xuntos, e agora... Eso acabou, eso... É que iso... Cuanto máis industrializado este un país, cuanto máis se ten que acabar, é que é normal. Porque se cada un ten a súa forma de ver, e tú, ao mellor, vives aquí, tens que ir traballar en outro sitio, estás en outro sitio, estás naquilo ambiente, antes non estabas ali metido. Sí, sí, é distinto, claro. É distinto. Os cambios. O que dicimos é que é distinto, eso é a forma de vida distinta. Era, pois ali, o pan, a veces, chamamos, non sei que chamábamos unha maceira, pero normalmente chamábamos unha artesa. Uh-huh. É un xerme de madeira, feito, unhas patas, tal, e ali era onde se facía o pan. O pan amasábase para fazer había que botar o isco, o fermento, e a levadura, que senón... Para que le vede, claro, para que... Ande unha vez. E andá, estaba a miña mãe faendo ali, e fui buscar a ver a miña que lle estaba botando agua. E que iba a coller ao río, que non había agua corriente na casa, entonces. Iba a coller que tiña uns caldeiros de ali, iba a coller para ir botando a masa para que non, para ir mezclando. E eu vine coñendo a masa, e tiña ali unha silla, e vou subo unha silla, un taburete, subo unha taburete, e ponía a mexalle na farinha. Eu vine que le botaba a ali. E non tiramos com masa nunca, logo. Bueno, un pouco de mexente, pero... Era forno sempre. Entón, o forno era do povo. Sí. E os muiños? Había un muiño para todos tamén? Os ou... muiños... Había muiños de heredeiros, que se chamaba. Ajá. Que era o mellor 10 ou 12 que pertenecían a ese muiño. E había outros particulares que ibas... Moer ali, pagaba unha maquilla, cobraban unha maquilla e ben moer ali. Despois foi unha tarde, xa viñaron as aceñas que se chamaba, despois viñaron cando a emigración. As aceñas como son? As aceñas eran o mismo cos muiños,
Solamente que levaba un puñón de tres pedras, pedra de albeira, le chamaba, yo no sé o que é. Le chamaba y le faían, o salía a farinha un poco más blanca. Pero era a misma cosa. Era a misma, era o mismo sistema. Luego después vinieron las eléctricas, las molineras y eso, que é o mismo sistema. Porque son una pedra por baixo y otra pedra por arriba. Que a mova, o pé é a mova é de arriba, que vai, e o pé é o de baixo. Que é o que está quieto. Antes eran todos con agua. E un cubo, iba agua, salía por una unha canaleta, e con rodicia abaixo, que tiña unhas aspas, e pagaba a rodicia, que ia andar dar algo. E era natural, era. Natural, era. Non se gastaba luz, non se gastaba nada. Nada. Pois era así. E do pan, a parte de fora que é máis dura, como é? Codia. E codia. E o de dentro? Miolo. O miolo. Ese é igual tamén na miña terra. Tamén é igual aquí en Portugal, sí, sí. O galego e portugués son parecidos. As frutas que máis se dan por aquí. As cousas que máis se dan? As frutas, árbores de fruta. Ah, árbores de fruta? Sí. Hai que dar mazairas, pereiras, algún máis hai. Castaños hai poucos. Bueno, eu vou ir mostrando e vamos vendo. Pero os máis comuns son eses que dixo, non? Si, sí, esas son as ameixeiras. Ajá, tamén. Esta, por exemplo, é? Unha pera. Unha mazá. Unha mazá. E a árbore, entón, é? Mazaira. Mazaira. Moi ben. Porque hai sitios que chaman... Eu, por exemplo, chamo... Maciñeira. Si, sí, si, sí, si. Sí. Eu chamo-lle maciñeira. Pero si, ese cada... En Santín chamas maciñeira. En portugués tamén. En Portugal tamén, sí, sí. Que máis? Ten esta aquí que non sei se se dará moito. Eso son as naranxas. Aquí non no se dá. Hai nas aí a parte de Lobios, en Lobios. Ajá, sí, sí. Pero non, o sitio, eso... Eso é de Valencia. Sí, non é a terra delas. Pero o madura. A árbore que dá as naranxas? Naranxeiro. Naranxeiro. E cando quitamos aquela pel, aquela casca que ten de fora, ten como unhas partes así dentro. E como lle chaman a iso? Ah, chamas, non sei. Non sei agora como chamas. Pode ser un gallo, ou un gajo, ou un... Va, é unha cousa desas por aí. Claro, é claro. Estas, non sei se se darán aquí. Esas son cereixeiras. É árbore de cereixeira. É unha cerdeira. Cerdeira tamén. Que se dicía ou que se di máis? Cereixeira ou cerdeira? Eso, o mellor, nun pueblo dicimos... Normalmente cerdeira, dicimos cerdeiras, pero hai moito pueblo que chamase cereixeira. O sea que cada pueblo te hace mejor un... Pero no sé, era cerdeiro. Es cerdeiro, el nombre del árbol es cerdeiro. Muy bien. Después faló también a castaña. ¿El árbol de castaña? Castiñeiro. Castiñeiro. ¿Y dónde hay muchos castiñeiros? Soutos. Es un souto. ¿Y qué más? Esta también, nos imagino que algún haberá. Sí, nogal, nogal. ¿O fruto es una? O árbol é un lugar ao fruto, e as indas tiñe aí. Si, están aí as noces. As noces, é iso. É unha lín, unha noz. É. Unha noz. E o árbol é un nogal. É nogueira, lín? Unha nogueira? Non, é nogal. É nogal, é nogal. Noutro sitio se chama nogueira. Nogueira, o verdadeiro nome do árbol é nogal. E cando hai unha noz así que está, bueno, xa se ve que non está ben, que non ten peso, que está, como lle chaman? Pois eso, nos castiñeiros son erizos. Pero non sei. Vamos, ainda teño aquí algunha máis.
Esas son aceitunas que hay aquí en Andalucía. Aquí no se dan tampoco. Hay algún árbol plantado por ahí, pero no. Es, a los árboles que las dan, ¿cómo les llaman? Olivos. Olivos. Uh-huh. Cuando se colle una rama de un árbol, para ponerla en otro. Incierto. Insertar. Uh-huh. Muy bien. Vamos a ver, ¿qué más? Por ejemplo, o que comen las vacas, las ovejas y tal, normalmente herba, ¿no? Herba. Y a veces no medio da herba, ¿qué hacen así estas? Sí. Pero eso, ¿sabes cómo se llama? Esto me parece que es echar manzanilla o algo así. Ajá. Pero el nombre común para ellas se echan manzanilla, se echan o que se echen. Para vacas. Ah, no. O nombre común es pasto. Uh-huh. Vale. Y ellas van apartando lo que les gusta, es una cosa que no comen. Eso. Uh-huh. Viño, faise viño. Uy, yo se fijé en 10 litros. Una vez. Hay que tener, oye, lo tengo para ello. Una parra esa de agua ni se colle, ni o sea, es un buen, bien bueno, y que no hay que tener. No se falla, ¿no? Pues bebes. Beber, bebes. Beber, sí. Y cuando las uvas están así todas juntiñas, ¿cómo le llaman? Cangallos. Un cangallo de uvas. Ajá. Mm-hmm. Muy bien. Pero el cangallo es todo él. Todo... No, bueno, es que hay cangallos que a lo mejor tienen tres como ese, y a lo mejor en la misma son tres. Uh-huh. Y a otros tienen un solo, a otros eso depende de... Ah, vale. Pero llámanle, bueno, así un cangallo. Uh-huh. Un está más grande, otro más pequeño, pero no. Sí, señor. ¿Y cada una de ellas? ¿Cada una de ellas? Es uva. Es una uva. Uh-huh. Hay una cosa que no me pregunté antes. Por ejemplo, una cereixa, o que ten dentro la semente de ella, ¿no? Sí. Es como el chamo, que es dura, que es... Es carabuña. Carabuña. ¿Y si es un pexejo, por ejemplo? Sí. O de un pexejo. O de una ameixa. ¿Es carabuña también? Vulgarmente, sí. Cada uno leva su nombre, que es sí, científico, sí. Pero... No, claro, no es... Para mí también chamamos, bueno, no chamamos de caranjuña, pero vale, sí, vale. Es a misma cosa. Y a sementiña, a semente das uvas? No sé si pepilla, si no es. Ah, puede ser también. Puede ser también, ou dunha mazá, ou unha pera, a pepita. Hay que decirme pepita, semente, que sí, é máis... Sí. Muy bien. Estábamos hablando de viño. A aquellos que le gusta mucho viño, ¿cómo le llaman? Borracho. Muy bien. En Francia, Ibroña. ¿Cómo es en Francia? Ibroña.